En esta concentración reivindicativa, grazas aos colectivos que apoian esta iniciativa, a ADEGA, Sociedade Galega de Historia Natural, a Ríos con Vida, Federación Ecologista Galega, Asociación Lobo, Ulloa Viva, a Ulla Viva, Mina Touro Pinonón, Plataforma en Defensa da Ría de Arousa. E damos tamén a benvida a xente de Cacheiras que tamén está loitando contra outra máis menudo andazo, planta de residuos que queren poñer ao carón da veciñanza. Ben, imos dar lectura ao manifesto consensuado polas organizacións convocantes a respeito da situación do salmón e de por que estamos hoxe aquí e por que estamos pedindo a veda total do salmón e a protección desta especie emblemática dos nosos ríos. Sin máis, vamos dar lectura ao manifesto. Pontevea, 9 de maio de 2026. Ficamos hoxe aquí para exixir da Xunta a suspensión do concurso de pesca de salmón que vai ter lugar mañán 10 de maio en 4 coutros deste o noso río Ulla. Este evento podería supoñer a captura e morte de exemplares reprodutores de salmón atlántico, o que resulta incompatível coa crítica situación da especie que en Galiza está no limiar da extinción. Nas actuais circunstancias, cada salmón é un tesouro xenético que non podemos permitirnos o luxo de perder. O salmón atlántico é unha das especies máis emblemáticas dos ríos galegos, pero leva décadas sen acusado de valo. Segundo o Atlas do Salmón Atlántico en España, de 2021, as poboacións galegas reducíronse máis dun 80% desde 1970. Pasamos de máis de 20 ríos salmoneiros con presenza reproductora a menos de 8 na actualidade, e con poboacións reducidas e illadas. No Ulla apenas se contabilizan 50 individuos reproductores cando eran miles hai só unhas décadas, moi por debaixo do límite para garantir a viabilidade da poboación. Recentemente, no 2025, un estudio da Sociedade Ibérica de Ictioloxía chegou datos aínda máis preocupantes. O devalo do salmón acelerouse, xa que nos últimos 10 anos a súa presencia no Lérez reduciuse un 94,8% e no Ulla nun 77,9%. Fronte a esta crítica situación, entidades ecologistas e conservacionistas solicitamos a inclusión do salmón atlántico no catálogo galego de especies ameazadas, coa categoría de en perigo de extinción. Isto suporía a veda total do salmón, sen excepción, e obrigaría a Xunta a aprobar un plan de recuperación con medidas e orzamentos para reverter a situación crítica por a que atravesa a especie. Iniciamos tamén unha campaña de apoio á petición que vai xa polas 2.800 sinaturas e demandamos a convocatoria urxente do Observatorio Galego da Biodiversidade. Ninguna destas iniciativas tivo resposta por parte da Xunta. Mañán máis catastrófico estado das poboacións de salmón afectados por numerosos estudios e datos científicos. A Xunta vai permitir a súa pesca con marco. A Consellería de Medio Ambiente considerou improcedente adoptar as medidas cautelares de protección solicitadas para suspender calquera actividade que puderan perxudicar a especie. Dixo que non concorren as circunstancias que acreditan perxuízo difícil ou imposible reparación, que o maior perxuízo para unha especie en peligro que é a morte dos seus últimos individuos reproductores. Por iso estamos aquí para exigirnos a Xunta que atenda aos argumentos da ciencia e suspenda o permiso para pescar mañán salmóns no Ulla. Apelamos tamén á responsabilidade das sociedades de pesca participantes no concurso para que fronte ao desleixo da Xunta renuncien voluntariamente mañán a pescar o salmón, fagan folga de canas caídas. Na actual situación, un campano xa non é unha festa, é unha traxedia. Ou actuamos agora ou perderemos definitivamente este tesouro natural. Por un salmón vivo, por un río Ulla vivo. Salmón vivo, Ulla vivo, salmón vivo, Ulla vivo, salmón vivo.